Arcela durmida sentiu no seu seo disparos de chumbo, disparos de xeo. Moreas de nenos do seu algarismo fixeron da guerra un mar de alumiños. A terra durmida non quere espertar, está moi ferida, non pode xirar. Meniñas, meniños de todas as cores cubriron a terra de peixos e flores. A terra viu no